Sí. Que tal? Moi boas tardes. Pois comparcemos neste momento para facer unha primeira valoración do resultado do plenario de En Marea. O primeiro que quería trasladarvos era a satisfacción pola alta participación que tuvo o plenario de En Marea. Non solamente a alta participación, sino tamén a transparencia ca que se desenvolveu o procedimento. Toda a sociedade galega puido seguir en directo cal son os nosos debates e, polo tanto, isto que é algo que ningún outro espazo político fai no noso país neste momento nos debe de servir como algo elemento de orgullo. Realmente veñemos facer política dunha forma diferente e incluso na metodoloxía amosamos que a estamos facendo. En segundo lugar, como digo, esa alta participación de todas as sensibilidades, de todos os ámbitos que compoñen En Marea, é algo que temos que celebrar. En segundo lugar, ou en terceiro lugar, xa relacionado con isto, viuse ao longo do plenario a pluralidade que existe internamente dentro da Marea. Isto foi algo que nos nunca escondemos e, desde logo, en momentos clave como son os plenarios, sale a relucir unha diversidade que para nós é estructural a forma de entender a política, a forma de entender a vida. Plural é a sociedade, plural tamén o espacio político de En Marea. A nivel de contidos políticos, estamos particularmente satisfeitos e satisfeitas porque se aprobase o informe de xestión deste Consello das Mareas prácticamente sin votos en contra. Isto a nos parecenos un respaldo á función que levamos realizando durante estes 6 meses e que remata con estes 2 anos de mandato do Consello e tamén da coordinadora. En segundo lugar, tamén, en canto aos contidos estritamente políticos, do que ten que ver en primeiro lugar co orgánico, queremos celebrar que toda a pluralidade que quedou hoxe de manifesto vai poder ter un reflexo nas eleccións internas que teremos dentro dun mes. Efectivamente, había un debate entre sistema proporcional e sistema mayoritario. Finalmente, as inscritas e os inscritos decidiron que o sistema que debe de ir para as eleccións é o sistema proporcional. Nos entendíamos que un sistema mayoritario, como que hai no Senado, deixaba fora moitas sensibilidades que non terían desa maneira representación. Sin embargo, as inscritas, na nosa opinión, como criterio, sempre o criterio das inscritas, decidiron que o sistema debía de ser o proporcional, de tal maneira que entendemos que En Marea terá máis futuro aínda, porque con este sistema nos dotamos dun sistema que asegura a pluralidade interna, asegura a representatividade das distintas sensibilidades que, como hoxe se viu, conviven dentro da Marea. Finalmente, no que se refire ás teses políticas, foron aprobadas un conxunto de teses políticas, algunhas delas que foron inicialmente propostas polo Consello, outras delas construída ao longo das maiorías que tiveron lugar hoxe no plenario e que nos colocan nunha situación ventaxosa, eu creo, que de cara ás eleccións, sobre todo nas eleccións europeas, por unha razón, somos a forza política que xa está falando nos seus documentos, que xa está falando neste momento político das eleccións europeas con toda a profundidade. Por lo tanto, a partir de agora ábrese un doble escenario durante o próximo mes, a construción das candidaturas que dean lugar á nova dirección, pero en segundo lugar a construción dos diálogos necesarios para levar a cabo unha construción dunha candidatura, dunhas alianzas que a nivel estatal e a nivel internacional nos permitan situar En Marea como forza rupturista comprometida ca xustiza social e de progreso no espazo que merecemos ter dentro da propia institucionalidade europea. Se queren formular algunha pregunta, que seguro que non, porque está todo clarísimo, pois estamos a súa disposición. Para vostedes que puderon ver hoxe os debates que existen En Marea, creo que eses debates están deixando de ser políticos para tratar un terreno persoal. Eu quero pensar que estamos aquí todos por política, e todas por política, polo tanto, con independencia do rexistro que se utilice, e iso dependerá tamén de quen o faga, o que hai un trasfondo político, evidentemente. El outro sector sale de aquí diciéndose vencedor. ¿Se sienten ustedes derrotados despois de Marea? Eu sempre tratei de fuxir da idea de vencedores e vencidos, sobre todo cando se trata do mesmo lado da trincheira. Polo tanto, evito iso porque tanto se un está dun lado que ten máis votos como se está do lado que ten menos votos, realmente ou temos todas e todos claro que estamos do mesmo lado da trincheira, que é a construción dun espacio de unidade fronte ao Partido Popular, de alternativa fronte ao Partido Popular, ou senón non haberá nada que facer. ¿Cree que los votantes de Marea deberían de sentirse orgullosos después del debate que hemos visto de la organización de que han presentado las mujeres? Sí, eu creo que do que non debería sentirse orgullosos é se non houvese debates, e nos demostramos hoxe que temos capacidade de debate, que aparte somos transparentes e aparte que somos plurais, e iso quedou hoxe meridianamente claro. Pero usted está satisfeito que máis intereses este plenario?
Bueno, estou satisfeito con que se aprobase o informe de xestión porque o aval o traballo realizado pola coordinadora e polo Consello, e estou satisfeito con que un dos aspectos máis controvertidos, que era o tipo de candidaturas que se podrían construir, seña un sistema que realmente vaya a recoller toda a pluralidade. A mí iso parece moi importante. Despois, a partir de aí, que as inscritas decidan pois uns textos ou outros, para min está ben escollido porque as inscritas nunca se equivocan. Eu non son dono de mandar a nai da cafetería, polo tanto, non é cousa miña. Moi ben, moitas gracias pola súa atención. Boa tarde. Veña, gracias.